O Salón de Plenos foi o lugar escollido para a presentación desta dobre cita dos deportes de contacto organizada polo Club de Loita Noia en colaboración coa Concellería de Deportes. O venres 20 abrirán cartel ás 8:30 da tarde no aparcamento do IES Campo de San Alberto dous combates de boxeo neoprofesional, para continuar posteriormente con 6 pelexas de boxeo olímpico. Na xornada do venres participará varios deportistas do Club Lucha Noia. Neste caso serán Nelson Castro, Goyo Rubio, Pablo Liñallo, Joelvis Medina e Mánguez González. Que levamos moito tempo preparando esta velada, en que houve algún amago de que non se pudo facer por todo o que está pasando. Ao final vai a cousa mellor, púdose facer. Parece ser que o tempo tamén vai a ceder, así que vamos dar todo o que está da nosa man para que podades disfrutar como é merecido, vale? Xa o sábado, tamén a partir das 8:30 da tarde no mesmo escenario, está prevista unha velada mixta, con combates en varias especialidades, Muay Thai, Kick e K1. Nesta última disciplina poñerá o broche de ouro o combate entre o púxil afincado en Noia, Silvio Vítez, e o portugués Diego Silva, coa disputa do Campeonato de Europa Isca, de menos de 57 kilos. Na xornada do sábado, xa nunha categoría máis profesional, tamén teremos participación noiesa, neste caso ca intervención de Diego Hermo, e, como non, disputa do título de Campeonato de Europa de Muay Thai profesional, na que participará tamén o noso deportista do Club de Loita Noiés, Silvio Vítez. De descendencia rumana, pero leva máis de 20 anos vivindo en España, pero decideu cambiar de aires, virse para Galicia, collémolo no pueblo de Noia cos brazos abertos, porque un home desta categoría non hai que xa marchar. E, polo tanto, faremos un título europeo de Muay Thai, que este cinturón que está aquí, que esperemos que se nos quede aquí na casa. Llevamos mucho preparando esta pelea, tanto yo como los compañeros, y nada, invitaros a que disfrutéis de este gran espectáculo, tanto el viernes como el sábado. Y nada, como bien dicen ellos, me gustaría que este cinturón se quedara aquí en Noia, y agradezco toda la ayuda y nada, que no faltéis a la cita porque vamos a dar un gran espectáculo. O aforo aos dous eventos será limitado, atendendo a normativa COVID. As entradas poden mercarse nos establecementos habituais, en Ado Panadeiro e no Baráncora. O abono para os 2 días será de 20 euros en grada e 30 en cadeira, mentres que para un só evento será de 15 euros en grada e 20 en cadeira.